O no dos bombeiros de Pontevedra, o cuartel de Cambados, a comisaría de Ribeira e novos avances na autovía A57 son algunhas das actuacións destacadas na nosa contorna que se recollen nos orzamentos xerais do Estado pro 2022. A coñecida como Circunvalación de Pontevedra leva case 24 millóns de euros, iso sí, para o tramo en execución que une Vilaboa e a Ermida. No caso do cuartel da Garda Civil de Cambados, as contas prevén un investimento de máis de 3 millóns. Que tal, saudos? Dentro de uns minutos analizamos o impacto desa proposta de orzamento xerais de Estado para 2022 na nosa contorna. Antes de nada, titulares. Un incendio afectaba esta mañá a antiga fábrica abandonada de Adasa na Pobra. A Garda Civil investiga as posibles causas do lume. Remata sen acordo a reunión entre o Concello de Pontevedra e a Asociación de Veciños O Mirador de Monteporreiro. Non foron quen de pechar un plan de obras para a urbanización. Pontevedra prepara a esplanada do recinto feiral para volver a coller as reunións nocturnas da rapazada. A Xunta, pola súa banda, cree que a solución aos problemas da zona vella non pasa por crear un botellódromo. A Xunta financia 4 novas prazas no centro ocupacional da Misela en Noia. Anuncio facía o director xeral de Persoas con Discapacidade durante unha visita á entidade. Sanxenxo prepárase para os torneos internacionais de tenis organizados polo Círculo Cultural Deportivo. Vai comezar este vindeiro domingo nas categorías xuvenil e cadete. Imos cos datos da COVID. Na área sanitaria de Pontevedra o Salnés continúa baixando o número de casos positivos. Hoxe hai 26, 5 menos que onte. Ademais, en toda a área sanitaria non se detectou ningún novo positivo nas últimas 24 horas, malia terse practicado 85 probas PCR. En canto á situación das persoas hospitalizadas, non hai novidades. No Montecelo continúan 2 pacientes ingresados, un en planta convencional e outro na unidade de críticos. Dende o inicio da pandemia, máis de 21.200 persoas superaron a COVID na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Pola contra, faleceron 205. E o volume de casos activos na área sanitaria de Santiago e o Barbanza sitúase hoxe nos 64 positivos, 4 menos que onte. A situación nos hospitais mellora tamén con respecto á xornada anterior. Xa non hai pacientes ingresados na unidade de críticos e os ingresos en planta convencional sitúanse en 6. Por concellos, a situación tampouco variou con respecto a onte. 5 son os municipios nos que continúa sen diagnosticarse ningún caso a 7 e 14 días. E o caso de Muros, Rianxo, Lousame, Porto do Son e a Pobra do Caramiñal. O resto de municipios da zona, Outes, Noia, Boiro e Ribeira, seguen na franxa de 1 a 9 positivos. Dúas das principais demandas históricas de Pontevedra están recollidas no proxecto dos orzamentos xerais do Estado pro 2022. As contas do Goberno Central destinan 2,2 millóns de euros para o no de bombeiros e 23,7 millóns para avanzar na autovía como A57, a coñecida como Circunvalación de Pontevedra. Iso sí, para o treito que xa está en execución entre Vilaboa e a Ermida. Agora, dende o Concello piden que estas contas se convirtan en investimentos reais. 23,73 millóns de euros. Esta é a contía que o proxecto dos orzamentos xerais do Estado pro 2022 recollen para avanzar nas obras da autovía A57, coñecida como a Circunvalación de Pontevedra. Iso sí, esta contía destínase ao treito Vilaboa a Ermida xa en execución, pero que acumula importantes retrasos. Preocúpame que aparece esa primeira fase que está executándose desde Vilaboa a Ermida, pero logo aparecen cifras moi escasas para, digamos, a segunda fase e a terceira fase para conectar con Curro, que se non se axiliza toda a tramitación, pois isto vai a eternizarse como se eternizou a primeira fase, e iso sí que me preocupa, non? Os dous treitos pendentes márcanse sen previsión, destinándose únicamente 100.000 euros para manter aberto o capítulo. As contas recollen outra demanda histórica da cidade para o enlace de Pontevedra Norte, coñecido como no de bombeiros. Repítese unha asignación de 2,2 millóns de euros para o 2022, tamén 5 millóns para o 2023 e 3 millóns para o 2024. Eu o que quero é que ese nudo de bombeiros que primeiro resolvería pois a salida do Ponte dos Corrientes, a entrada directa na autoestrada, resolvería tamén os accesos peonís desa zona de Pollo e da Barca hacia Pontevedra, cunha ampliación desa ponte que hai en riba da autoestrada. Esos son competencias estatais que en teoría están xa discutidas, aprobadas e orzamentadas,
e do que se trata é de licitalo, non? Coñecidas estas asignacións, dende o Concello agardan que se fagan efectivas e que do papel pasen a ser investimentos reais. Ahora, eu levo moitos anos de alcalde e sei o que pasa cos orzamentos, non? Que aparece recollido nos orzamentos moitas cousas que ao final non se executan, non? Entón, neste sentido, teño que decir que nós vamos a intentar que efectivamente sexa efectivo esa recollida de orzamentos para as necesidades básicas de Pontevedra, que se executen axilmente. As contas contemplan tamén 1,7 millóns de euros para a segunda fase do paseo marítimo a Marín. Ademais, retrasan ata o 2023 o investimento forte para a reforma do antigo edificio de Facenda na Praza da Ferrería. Para o 2022 só se reservan 100.000 euros, que no 2023 pasarán a ser 2 millóns e outros 3,5 millóns para o 2024 e o 2025. A intención é convertelo na nova sede do Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra. Bueno, no resto da nosa contorna, Cambados é o concello máis beneficiado nos orzamentos xerais do Estado pro 2022. Nas contas contémplase unha partida de máis de 3 millóns de euros pro novo cuartel da Garda Civil. Polo demais, a proposta presupostaria non presenta grandes novidades, reparte polas distintas comarcas outros 6 millóns de euros para proxectos que xa están en marcha. Entre eles, o saneamento entre Sanxenxo e Poio, a comisaría de Ribeira ou a variante Cesures-Valga. Os orzamentos xerais do Estado para 2022 reparten en Arousa e Ullaumia 9 millóns de euros. O concello máis beneficiado, segundo a proposta orzamentaria, é o de Cambados. Para ali van parar máis de 3 millóns de euros para o novo cuartel da Garda Civil. Vemos que se manteñen os compromisos. De feito, en conversacións recientes cos responsables da empresa pública que executará a obra do cuartel, nos dicían que está próxima a licitación. Por lo tanto, contamos que se execute e os presupostos veñen a corroboralo, que se execute no ano 22, non? Ademais, tamén se contempla unha partida simbólica de 10.000 euros para a Praza de Abastos de Cambados, mentres non se resolven os trámites para a súa renovación total. Compromiso adquirido nunha visita que fixemos ao Ministerio, o concelleiro Suso Charrín e máis eu, en espera de obter todos os trámites as autorizacións sectoriais, que manteríanse nos orzamentos unha partida, a parte correspondente que iba a financiar o Ministerio, e así o fixeron. Outras partidas destacadas dentro das contas son para a nova edar de Paxariñas entre Poio e Sanxenxo cun orzamento de 2,9 millóns, 1,2 millóns para a comisaría de Ribeira, que xa encara a súa recta final, e 50.000 euros para a variante Valga Cesures. A isto hai que sumar as partidas específicas para a Autoridade Portuaria de Vilagarcía. Con todo, o investimento real final na nosa contorna podería verse incrementado a través dos Next Generation, os fondos europeos os que recorreron varios concellos para impulsar proxectos. Seguimos con máis cousas, abrimos agora a páxina de sucesos para falarlles do incendio que se rexistraba esta mañá e que afectaba a antiga fábrica abandonada de Adasa na Pobra do Caramiñal. O lume orixinábase por causas que se están a investigar ao redor das 11:30 desta mañá. Unha chamada dun veciño ao 112 alertou os servizos de emerxencia que rapidamente se personaron no lugar. Eran as 11:30 da mañá aproximadamente. O lume orixinábase no interior da nave, agora abandonada, nuns palés de madeira e nuns sacos de papel que se amoreaban nun dos laterais. Tamén afectou a cuberta e a estrutura da nave, aínda que non houbo que lamentar danos persoais. Recibimos unha chamada do 112 ás 12:20 da mañán, indicándonos que había, que en particular avisara de que saía fume dunha fábrica abandonada. E nada, ao chegar estaba a policía local da Pobra e vimos que o incendio estaba xa desarrollado dentro da nave e estaban ardendo uns palés dentro da mesma. E o único foron danos materiais, o que podemos ver que ardeu foron palés cheos de sacos de papel e de sacos de fariña. E, a nave tamén quedou afectada polo lume. Os labores de extinción prolongáronse por máis de 5 horas. Os bombeiros afonáronse tamén en retirar todo o material e refriar a zona para evitar que as lapas puideran reavivarse. E non tardamos moito en encontrar o lume, por iso che digo, estaba confinado nun sitio, nunha esquina, e non chegou a afectar a toda a nave, só a esquina que se pode ver aquí detrás. Polo de agora descoñécese a posible orixe do lume, aínda que todo apunta a que puido ser intencionado, xa que as instalacións atópanse abandonadas dende hai tempo. As causas non sabemos, nós cando a nosa chegada o incendio estaba desarrollado non podemos saber como se iniciou, porque en principio aquí
non traballa nadie nin fan tareas de mantenimento. Ademais dos efectivos dos parques de bombeiros de Ribeira e Boiro, tamén participou no operativo Garda Civil e Policía Local e Protección Civil da Pobra. E a Policía Local de Rianxo propuxo para a sanción a un total de 62 propietarios de terreos que incumpriron a normativa medioambiental en canto á limpeza de fincas durante os meses de xullo a setembro. Tamén efectuou 60 propostas de sanción por infraccións urbanísticas e ocupacións de vía pública ao carecer das preceptivas licenzas e permisos. Durante os meses de xullo a setembro, os axentes rianxeiros tamén levaron a cabo diversos operativos en coordinación coa Dirección Xeral de Tráfico nas distintas campañas de seguridade viaria impulsadas por este organismo. Como resultado das mesmas, foron controlados preto dos 7.000 vehículos e condutores, dando lugar a 44 propostas de sanción administrativas, 15 por condución baixos efectos do alcohol, 8 por condución con presenza de drogas e 21 por infraccións de velocidade. Nestes operativos instruíronse ademais dilixencias penais, sendo postos a disposición xudicial un total de 10 condutores, 9 deles por conducción baixo os efectos do alcohol, un deles implicado nun accidente e un por conducción con perda total de puntos. En materia de seguridade cidadá, propúxose tamén para sanción a 3 persoas por infraccións varias e puxéronse a disposición xudicial un total de 3 detidos por diversos delitos, como é o caso de tráfico de drogas, reclamación xudicial e atentado a axentes da autoridade. Noticia que xa avanzábamos en titulares, rematouse en acordo a reunión celebrada esta mañá entre o Concello de Pontevedra e a Asociación de Veciños O Mirador de Monteporreiro. O encontro foi longo e tenso, pero as dúas partes non foron quen de pechar un plan de obras para esa urbanización. O colectivo demanda que se invista no barrio o €1 millón que estaba destinado pro polémico proxecto deseñado para a zona. Dentro o Concello, pola súa banda, piden tempo para estudar as necesidades de Monteporreiro. 2 horas de reunión que remataron sen ningún tipo de acordo. O Concello de Pontevedra e a Asociación de Veciños O Mirador de Monteporreiro non foron quen de achegar posturas. Que a Asociación de Veciños non quere que se leve adiante este proxecto e que a súa proposta é que se reparen as beirarrúas e que se asfalten as rúas de Monteporreiro. Les demandan que se invista este €1 millón en Monteporreiro e eu creo que aí pues, non teñen razón, porque Monteporreiro precisa todo o investimento que sexa necesario. Pode ser €1 millón ou pode ser máis en función do proxecto que se aborde pues, a partir de agora. Gómez explicou que a redacción dun novo proxecto leva tempo e ten que estudarse con calma. Tamén desbotou a posibilidade de levar adiante a proposta que había pro barrio dun xeito parcial. Que non hai maneira de facer unha parte. Hai un proxecto que daba de resposta a uns problemas e que formulaba unhas solucións para eles que se poden adoptar ou non. A Asociación de Veciños é partidaria de que este proxecto non se faga. Hai algúns asuntos que iban no proxecto que hai que dar resposta inmediatamente. Pues estou pensando sobre todo no tema de abastecemento de auga na Rúa Cambria, que teñen que ter abastecemento como todos os veciños. A reunión entre o concelleiro e os representantes dos veciños foi tensa. Segundo Gómez, as negociacións non foron sinxelas. Eu non podo decir que a ninguén lle gusta que o insulten e que tal, que haxe este tipo de crítica. Pero as mesmas persoas convocaron primeiro para unha cosa e despois para outra. Bueno, é complicado de entender, a verdade. Ás veces así é difícil negociar. Pola súa banda, os veciños tiñan previsto celebrar esta noite unha asamblea para trasladar ao barrio o contido da reunión, así como plantexar a convocatoria de novas movilizacións. Mañá trasladarán a súa postura aos medios de comunicación nunha rolda de prensa. Rematou a mellora da seguridade viaria na contorna do Pombal, en Cambados. Ali creouse unha nova rotonda para darlle fluidez ao tráfico e evitar sinistros. Aquel era un punto negro dentro da rede viaria do municipio ao tratarse dunha intersección moi transitada. A mellora da seguridade viaria nesta intersección do Pombal en Cambados é xa unha realidade. Aquí creouse unha nova rotonda que ven dar solución aos problemas de tráfico que se rexistraban dende hai tempo. Logramos mellorar neste cruce no que a preferencia era no lado onde menos tráfico había, lograse dar máis fluidez ao tráfico coa construción da rotonda e sobre todo máis seguridade. E aproveitando as obras da rotonda, executáronse tamén outras melloras na súa contorna. Se dotou tamén de pasos de peóns elevados, co cal resolvemos o problema da accesibilidade,
e en aquel lado concreto, na Avenida Coruña, un paso de peóns novo que nin tan siquiera existía, non? O orzamento de todas estas actuacións non chegou aos 40.000 euros financiados de xeito íntegro a través do Plan Concellos da Deputación, unha actuación necesaria, entenden no Concello, polos accidentes que se teñen producido nos últimos anos. Era unha actuación moi necesaria, nun cruce, a verdade, perigoso, onde se teñen producido pois varios accidentes nos últimos anos, non? Xa que logo pois tomamos esta decisión de incluir esta obra no Plan Concellos e creemos que a verdade é que o resultado é moi positivo, non? Tanto por esa mellora da seguridade viaria como todo o que ten que ver ca accesibilidade, ca iluminación. Segundo indican dende o goberno local, este era o punto máis crítico da rede viaria no casco urbano de Cambados. No novo plan de mobilidade que en breve verá luz incluiránse tamén outros puntos no resto do municipio co obxectivo de ilo subsanando o antes posible. E máis obras agora en Portas. Alí acaban de rematar os traballos de mellora dun camiño que dá acceso a varias parcelas agrícolas da parroquia de Lantaño. A obra foi executada pola Axencia Galega de Desenvolvemento Rural dentro do Plan Marco de Camiños. Tivo un investimento de máis de 43.000 euros. A actuación son máis ou menos sobre 500 metros, fixo a ampliación, hai un muro de contención e unha ampliación da entrada con ese propiaño, igual que aquí ampliouse o acceso para que poidan aparcar aquí os autobuses dos rapaces. Contou cunha axuda da Consellería de Medio Rural, o que é o investimento pois superouse 43.000 euros. En este sentido, bueno, pois teño que destacar o fundamental que é ese apoio que prestamos desde a Xunta aos concellos rurais como Portas, non? Fundamental para o mantemento das infraestructuras de titularidade municipal e que, bueno, que teñen unha lonxitude importante, moitas veces os recursos propios pois quedanse raquíticos. O delegado territorial da Xunta en Pontevedra e o alcalde de Portas visitaron a obra para comprobar os resultados deses traballos. Aquí renovouse o firme, ensanchouse a plataforma e construíuse un muro de contención. O delegado do goberno galego en Pontevedra salientou que a Xunta incrementou este ano o plan marco para este concello en case un 17%. Nos últimos 5 anos, o Concello de Portas recibiu máis de 315.000 euros da Consellería do Medio Rural por o acondicionamento das súas vías municipais de carácter rural a través do plan marco de mellora de accesos a parcelas agrícolas e do plan de infraestructuras rurais. Pontevedra prepara a esplanada do recinto feiral para volver a coller as reunións nocturnas da rapazada e tamén o botellón. Falamos deste asunto de contado, logo da publicidade, aquí nas Novas do Día. Están vostedes vendo as Novas do Día en Canal Rías Baixas. Pontevedra prepara a esplanada do recinto feiral para volver a coller as reunións nocturnas da rapazada e o botellón. A reapertura farase por todo o alto con 2 propostas musicais para as noites do venres e o sábado. O obxectivo que a zona recupere o carácter festivo que tiña antes da Covid-19. Iniciamos esta programación que, bueno, pues que ao longo do outono e do ano continuará con máis programa. Este fin de semana pois con 2 grupos que van trasladar aí festa. O venres 15 a partir das 9:30 a Duendeneta. E o sábado 16 a partir das 9:30 tamén Loubán Street Band. Son 2 grupos que van trasladar ali pois festa, animación, que, bueno, pues agardemos que sexa do gusto e da satisfacción das persoas que ali se acerquen para recuperar ese espazo como un espazo lúdico para as actividades que se viñan desenvolvendo nel antes da Covid. Dende o Concello recordan que xa este verán se organizaron varios eventos nesta esplanada, entre eles o concerto organizado pola Xunta no marco da programación do Xacobeo, que contou coa actuación dunha orquestra galega. Para preparar este espazo xa se instalaron os sinais que informan de que mañá pola tarde non poderá haber vehículos aparcados nesa zona, tampouco durante o sábado, unha medida que, segundo recorda da Silva, xa se aplicaba antes da Covid-19 nas noites de venres e sábados no recinto feiral pontevedrés. A Xunta, pola súa banda, entende que a solución non é crear un botellódromo concentrando o problema nun único punto. Creen que o Concello de Pontevedra está retorcendo a lei ao interpretar que o recinto feiral non se ve afectado pola nova norma de saúde da Xunta. Por a disposición un botellódromo para solucionar un problema que hai
no casco histórico, pois non me parece a solución. Eso é mirar para outro lado, porque aquí, oye, a pandemia non rematou. É dicir, aínda que poida pensar que estamos nunha boa situación, que pasa se dese botellón sai un foco de Covid? Quen é o responsable? Logo vai a dicir o Concello de Pontevedra, non, mira, o responsable é o Sergas. É un tema, xa digo, o suficientemente serio, que hai que tratar con responsabilidade. En este sentido, pois lle pediría ao Concello de Pontevedra que non mirase para outro lado. Máis cousas, a Asociación de Empresarios de Ribeira vende a amosar a súa preocupación polo déficit de persoal no plantel da Policía Nacional da localidade. Faino despois de ter unha xuntanza con representantes do Sindicato Unificado de Policía para coñecer de primeira man a realidade e necesidades deste corpo policial, unha vez que está próxima a inauguración da nova comisaría emprazada no Touro. A patronal local incide en que de nada vale ter unha comisaría nova que cobre as necesidades operativas dese corpo se non se conta coa dotación do persoal necesario para atendela. Así, sinalan que a nova instalación, máis grande que a anterior, está configurada en 2 andares e soto, polo que requiriría de máis persoal para poder atender os servizos para que se crea. Por esta razón, solicitarán a mediación das distintas forzas políticas para lograr que a súa petición sexa atendida e que a nova comisaría conte cos axentes necesarios para poder desenvolver de xeito axeitado o seu traballo. Salto adiante no Plan Revitaliza da Deputación de Pontevedra. A Xunta de Goberno Provincial aprobará mañá varios cambios no modelo de xestión de residuos baseado na compostaxe, que suporán a apertura dunha nova fase. Estará centrada na súa parte normativa. Vamos a centrar máis na parte normativa e de resultados. A pandemia trastocou bastante trastocou bastante moito, non? O todo revitaliza, o non poder haber reunións con xente, o ritmo foi dificilísimo, non? A Deputación sacará as bases dunha liña de axudas para subvencionar as novas ordenanzas municipais sobre residuos. Segundo Mosquera, a ampla maioría precisan dunha actualización que dé a cabida ao novo sistema de compostaxe, xa que foron aprobadas nos anos 90. Entre outros aspectos, recollerán o réxime sancionador a seguir. Estas achegas moveránse entre os 6.000 euros para os concellos con menos poboación ata os 22.500 para os que teñan ata 50.000 habitantes. Ademais, a Deputación adxudicará a unha empresa o seguimento e reparto dos composteiros individuais. O Goberno provincial celebrará unha reunión o vindeiro 22 de outubro cos concellos adheridos ao Plan Revitaliza. A Xunta chega preto de 47.000 euros á Asociación Misela de Noia para a realización dun programa de atención temperá dirixido a menores con discapacidade. O anuncio fació esta mañá o director xeral de Maiores e Persoas con Discapacidade durante unha visita á sede da entidade. O director xeral de Maiores e Persoas con Discapacidade, Fernando González, visitou esta mañá a sede da Asociación de Persoas con Discapacidade Misela, en Noia, acompañado da edil Laura Salgado e da presidente coordinadora dos centros de día ocupacional, Mari Carme Hermida e Olivia Filgueira, respectivamente. Puido coñecer de primeira man o traballo que desenvolve esta entidade, de cara á mellora da autonomía e da calidade de vida das persoas con discapacidade. Quería darlle as gracias por visitar a Misela, por darnos visibilidade. Estuvemos enseñando a centro aula ocupacional, que xa veo co rapaces, estuveron falando, explicando o que facemos e tal, e agora pasaremos ao centro de día. A Xunta de Galicia achega, grazas á liña de axudas do 0,7% do IRPF, preto dos 47.000 euros para a posta en marcha dun programa de atención temperá, dirixido a nenos de 0 a 16 anos. Ademais, o Goberno galego vende financiar 4 novas prazas no centro ocupacional da entidade, cun custe de 40.000 euros anuais, que se suman aos 194.000 que recibe xa a entidade. Motivos principales da visita de Fernando, director xeral de Maiores e Persoas con Discapacidade, foi o anuncio de 4 plazas máis de centro ocupacional, o cal para nós significa e para os usuarios unha estabilidade tanto económica como nos servicios que prestamos a diario en Misela. Pues visitamos Misela, una asociación con la que la Xunta de Galicia mantiene una colaboración hace mucho tiempo ya, como comentaba la presidenta, ¿no? Y el resto de la Junta Directiva. Anunciamos también
la creación de 4 nuevas plazas públicas para atender a gente de la comarca, no y en la comarca, no también gente de Muros. Por supuesto, nada que agradecer, es un derecho que tiene la gente, como comentaban Pedro, como comentaba Óscar, llevan aquí mucho tiempo, con lo cual para ellos también estar aquí atendidos es un trabajo muy bueno. Conocen a los compañeros, conocen a sus trabajadores y llevan aquí mucho tiempo. Agradecer ao centro unha vez máis este maravilloso traballo que están facendo con todos estes rapaces e que continúa medrando cada día, que é unha labor imprescindible e que esperamos que o centro siga medrando e que cada día pois que podan ser máis as plazas que podamos acoller canta máis xente mellor para seguir facendo esta aportación social. Na actualidade, Misela presta servizo a un total de 30 persoas, 15 delas a través do centro ocupacional e outras tantas no centro de día. Cambiamos de asunto, a Pobra recupera o seu ciclo de teatro, vai se desenvolver no Cine Elma durante os meses de outubro, novembro e decembro. En total serán 7 as compañías que van subir ao escenario. A primeira delas xa este mesmo domingo a 7 da tarde coa lingua das Bolboretas de Sarabela Teatro. A Pobra volverá a apostar polo teatro na súa programación cultural de outono. Serán un total de 7 propostas dirixidas a maiores de 16 anos. Todos os espectáculos terán lugar os domingos ás 7 da tarde no Teatro Cine Elma durante os meses de outubro, novembro e decembro. Nos esperamos que siga funcionando moi ben. O ano pasado funcionou moi ben, enchemos en todas as obras de teatro. Este ano con máis motivo, parece que vamos mellorando co COVID, aunque vamos a seguir guardando as medidas que nos din en cada momento. Agora ampliouse un poquinho máis o aforo. Entón, bueno, nesta nova normalidade que xa vamos mellor, esperamos que a xente se anime e que poda participar con tranquilidade. A programación arrancará xa este vindeiro domingo 17 de outubro, con a lingua das Bolboretas, de Sarabela Teatro. Esta obra está basada nun relato, mellor dito, no libro de Manuel Rivas, e ademais, como característica, este ano levou o premio a mellor espectáculo nos Premios María Casares de Teatro. Bueno, Sarabela non necesita moita presentación porque xa leva 40 anos de actividade, é unha compañía de teatro das máis veteranas de Galicia. Outras das compañías que pasarán polos escenarios da Pobra serán Talía Teatro, con Vida de Cans. Cultura Activa Produccións representará Conexións Pingüín. Deste xeito, Produccións estreará Feminísimas. A compañía Pérez y Fernández achegará aos nenos de Variola. Fulano, Mengano e Citano presentarán Tom Manta, poñendo o broche de ouro este ciclo teatral Excéntricas Produccións, coa obra estrela do día. As entradas a todos os espectáculos son de balde, pero será necesario realizar previamente reserva. E as reservas de entradas para asistir a todas estas actividades pódense facer na Casa de Cultura ou chamando o teléfono 981 83 15 45. A programación está organizada pola Concellería de Cultura en colaboración coa Rede Cultural da Deputación da Coruña. En páxina deportiva, Sanxenxo prepárase para un dos seus grandes eventos deportivos deste ano, os torneos internacionais de tenis organizados polo Círculo Cultural Deportivo. Van comezar este vindeiro domingo nas categorías xuvenil e cadete. A presentación do campeonato contou cun convidado de excepción, o tenista Emilio Sánchez Vicario. 24 países daránse cita en Sanxenxo a partir deste domingo nos torneos internacionais de tenis impulsados polo Círculo Cultural Deportivo Sanxenxo. A entidade presentou un torneo que se vai desenvolver nas súas renovadas instalacións nas categorías xuvenil e cadete. Este ano será de grau 1, a máxima categoría mundial. Estamos hablando de aproximadamente del orden de entre 800 jugadores por las dos partes, 500 y pico en el junior. Claro, categoría 1 es un atractivo. Ahora el ranking depura y el ranking pues decidirá quiénes están aquí, pero el orgullo que tenemos también es el historial que tenemos de la gente que ha pasado por aquí, ¿no? El último de ellos, pues esta gran figura que ahora está emergiendo, Carlos Alcaraz. As probas xuvenis celebran a súa 19ª edición e o torneo cadete a súa 13ª. Participarán en total uns 130 xogadores por torneo en fase previa e final, masculino e femenino e dobres. Unha cita que pon a Sanxenxo no mapa tenístico e que contou co tenista Emilio Sánchez Vicario como padriño. Yo creo que el gran éxito del tenis español es gente como aquí, en este club, como Noli, como
presidente, que tienen esa pasión por el deporte y que ponen el corazón y el tiempo para hacer una cosa diferenciadora y que va creciendo y que se ha vuelto pues lo más importante, no de Galicia, no de España, sino prácticamente a nivel internacional, ¿no? Y ponen Sanxenxo en el punto de mira en todo el mundo. O torneo conta co apoio de distintas administracións, entre elas o propio Concello e a Deputación de Pontevedra. Tenemos que apostar por los deportistas, sean tanto veteranos como sean jóvenes promesas. Hay que apostar por ellos e intentar apoyaros en lo que sea, en lo que necesitéis. Estamos ahí para eso. Nosotros hemos apostado por atraer grandes eventos de carácter nacional e internacional que puedan aportar en este momento, además tan delicado, pues esas sinergias turismo-economía tan importantes a través del deporte. Os partidos vanse disputar nestas pistas que foron inauguradas este mesmo verán, gozan dunhas características técnicas de primeiro nivel. E tamén falamos de taekwondo. O pabillón Alcalde Torres de Colomer de Palmeira, en Ribeira, acollerá esta vindeira fin de semana, o sábado e o domingo, o torneo de taekwondo Cidade de Ribeira. Na competición organizada polo Club Natural Sport, coa colaboración do Concello e da Federación Galega de Taekwondo, tomarán parte uns 350 loitadores pertencentes a distintos clubs galegos e tamén de Portugal nas categorías cadete, junior e senior. Dase a circunstancia de que este torneo será a primeira competición na especialidade a nivel autonómico na que será posible que accedan os espectadores dende que chegou a pandemia. Para poder asistir, o público deberá inscribirse previamente. A cabida estará limitada a 250 persoas. Rematamos, señores, a actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado chega o programa Orixe e Calidade con toda a información do sector vitivinícola. Vémonos mañá, pasemos a noite, adeus.